se publicou alá a principios dos anos 60. Nunca entendín como unha obra tan fermosa, escrita coa sabedoría dun corazón ardendo e coa emoción dunha cabeza vixiante, non figura nun lugar de honor no panorama da poesía española contemporánea. Es do poeta. Acababa de falar con él. Agora sei que acabou un diario disposto xa para